Cal foi a lingua na que comezaste a falar? Pois eu empecé a falar en castelán, na miña casa, meus pais, a pesar de que eles eran de contorno galego falante, sobre todo miña nai falaba seguido galego, pois aos 4 fillos aprendernos a falar en castelán, condicionado pola súa época, non? E por unha serie de condicionantes. Entón, non foi ata os 16 anos que tomei o paso de falar en galego, non? E aos 17 anos, pois xa decidí falar en galego sempre. Por que levou a cabo ese paso? Pois sempre me fixen esa pregunta. O certo que hai moitas motivacións para dalo, non? E cada vez hai máis xente que va. Son os que nun momento dado nos chamamos neofalantes, non? Entón, desde unha razón afectiva, pois, por exemplo, porque era a lingua de miña nai, era unha lingua minorizada, era unha lingua que moita xente escondía, unha lingua que desde as institucións, desde diferentes posicións de poder sempre foi machacada. Pois iso foi algo importante para mí, non? O feito de falar a lingua da xente bueno, a lingua perseguida, non? En certa maneira. E iso que xa non estábamos na ditadura, pero moitas inercias daquela época así violenta co galego, pois seguían activas, non? Como siguen hoxe, non? E aparte, pois, outros condicionantes dos que vou falar hoxe, pois, era a lingua dos dibuixos animados, que me gustaba a min, entón eu non podía comprender que houvese deseños animados xaponeses que falasen o galego mellor que a min, que vivía aquí desde sempre, non? Era a lingua, pois, dos profesores que máis me marcaron, era a lingua de algún dos meus colegas, que a pesar de todo se seguían mantendo falando en galego. Entón, bueno, pois, houve unha serie de condicionantes que fixo que aparte de os libros que puiden ler daquela, Castelao, que aquí de Rianxo, e outra xente, pois, me impulsaran a tomar esa decisión, non? E desde aquela, pois, xa non parei. Cales foron os autores que máis o marcaron a hora de dedicarse ao mundo da escritura e tamén a falar galego? Pois eu penso que quen máis me influía a hora de poñerme a escribir foi Rosalía de Castro. Eu son de Padrón, entón xa desde pequeniño Rosalía na familia pois era así unha especie de presencia mitolóxica, non? Era a grande poeta e xa despois, cando empecé a ler, que era moi pequeniño, pois atopei aí moita forza, non? E despois, pois, moita xente. É dicir, recórdome ler de todo. Cando era pequeno, ler desde historias de ciencia ficción, historias de vaqueiros de La Fuente Estefanía, ler historias de Castelao, por exemplo, de Rafael Dieste. Sempre me molou moito, sobre todo no bacharelato, xa Manuel Antonio, non? Aquí, en Rianxo, tedes, pois, aí como unha especie de zona cero da literatura galega, e daqui saiu moita enerxía creativa, non? E despois tamén houve un paso moi importante que foi cando descubrín a literatura en galego escrita en África, en Brasil, en Portugal, que é o galego portugués, non? O portugués no mundo. E aí, en bacharelato, acórdome que lín un libro que se chama Mayombe, de Pepe Tela, e foi algo que me descubriu, non? Tamén outra forma de viver o galego, non? Mais internacional. Pero de todo, é dicir, literatura hispanoamericana, literatura surrealista da vanguarda francesa, literatura exótica da India ou de Xapón, un pouco, bueno, pois, sempre topei na literatura unha boa compañeira, non? E aparte os cómics, cine, música, é dicir, os escritores non vivimos só de libros, non? Entón tamén hai outra serie de motivacións que a mí me marcaron moito como a vos, seguramente. É dicir, cada vez máis dependemos máis de outro tipo de arte, non? Internet, por exemplo, basicamente agora leo moitísimo por internet e iso está me influindo día a día, non? Perdón, estou falando moito, vai haber resposta? Sempre tivo claro que se quería dedicar á escritura? Non, eu pensei que me ia dedicar Al principio, cando escollín carreira, quería ser xornalista.
dixen, bueno, vou facer filoloxía galego-portuguesa e despois a ver se consigo ser xornalista. Pero xa, o primeiro ano xa me di conta de que era o que me gustaba, non? Pero ao mesmo tempo, antes, eu debuxaba ben, entón houve un momento da miña vida cando era pequeno que a min me gustaba ser pintor. E meu pai pintaba, e sempre me gustou moito, bueno, pois todo relacionado coa pintura, non? Pero un día, pois cando tiña a vosa idade, 16, 17 anos, mandei un poema a un concurso e deronme un premio e dixe, ao mellor vallo para isto. E a partir de aí, pois, seguín probando, seguín escribindo poemas, contos. Chegou un momento no que saquei un libriño ali con 20 e poucos anos, e xa non o deixei nunca, non só de escrever, senón tamén de ler moito, non? E así ata hoxe, é dicir, non podía ni imaginar que acabaría, non sei, pois indo ao Kurdistán, por exemplo, ou a París, porque por un libro que publicara, ou ese tipo de historias así máis exóticas, non? Sí que soñas en algún momento, cando és un rapaz, que che gustaría publicar un libro alguna vez, non? Pero tamén soñamos que nos gustaría, pois non sei, sacar un CD de música ou dirixir unha película, non? Entón, pois, neste caso, bueno, pois houve esa sorte, non? Todos os libros que escribistes foron en galego? Sí, todos, desde o primeiro ata o último. É dicir, aí non houve ningún tipo de condicionante. Por que finalmente decidiu ser mestre de literatura galega? Pois supoño que para transmitir unha serie de valores, de coñecementos e intentar transmitir tamén habilidades entre a xente nova que se parecía a mí, o que se parece a mí cando eu era novo, non? Cando era un rapaz. Para intentar cambiar as cousas, non? É dicir, aprender lingua ou literatura sempre é algo transformador aquí, en Polonia ou en Francia, non? Mais coñecer a literatura e a lingua galega, a historia da literatura, a historia da lingua, crear nas aulas, falar, escoitar, iso é algo que aquí en Galicia tamén ten un significado especial, non? Porque ao mesmo tempo que coñeces a tua lingua, pois cambias ti por dentro e cambias o mundo no que vives, non? Como mestre, cal sería a súa clase ideal? A miña clase ideal sería coller un autobús, varios profesores e profesoras e un grupo de rapaces e rapazas e marchar de viaxe durante algúns meses coñecendo pois diferentes realidades desde diferentes puntos de vista científicos, non? Mais sobre todo coñecer os povos, falando ca xente e coñecendo, bueno, pois as súas linguas, a súa cultura, a súa ciencia, non? Vaya, en algún momento estive incluso pensando en sacar o carné de conductor de autobús. Non sei se me dará tempo, pero sería algo que me gustase, ainda que, claro, coa actual crise política e vendo como se destinan os cartos do ensino público, penso que vai ser complicado. Que opina das reformas que quere facer o Ministro de Educación? Pois ten que ver co anterior, non? É dicir, pareceme unha reforma absolutamente destructiva, unha reforma construída ademais desde o nacionalismo español, uniformista, centralista, non? Que agrede, pois, non sei, a nosa propia cultura, a nosa propia forma de ser, de falar, a nosa lingua, non? Por primeira vez desde a época de Franco se rebaixa o galego por debaixo do castelán, e iso a nivel ideolóxico, non? E despois, claro, hai unha serie de condicionantes económicos que rebaixan o ensino público e o empobrece con respecto ao ensino privado, e iso, bueno, pois vai ter unhas consecuencias moi negativas e que nos afastan pois do que son os principios democráticos, de igualdade entre as persoas, e realmente pareceme un verdadeiro atentado contra as persoas que, bueno, contra vos, en primeiro lugar, os estudantes e estudantas e para a xente que ven aí atrás, non? Porque vai facer que sexamos máis pobres, en definitiva, culturalmente, máis tamén economicamente, non? Ese foi un
Esos son os motivos de centrar a obra Made in Galiza que vemos aquí no conflito lingüístico. Sí, a ver, o conflito lingüístico é un tema universal. E nós vivimos aquí en Galiza desde sempre, non? Desde que bueno, pois hai un contacto entre as dúas linguas, non? Xa desde hai varios séculos. Nos séculos escuros estivo totalmente apagado, non? Porque a imposición do castelán era bestial. E depois no Resurdimento empezamos a levantar a cabeza e con orgullo, non? A enfrontarnos a esa realidade. É dicir, bueno, nós temos unha lingua e queremos que a nosa lingua teña os mesmos dereitos que calquera outra do planeta, non? E hoxe en día sucede iso, pero sucede aquí en Galicia, sucede no Tíbet, co tibetano e o chinés, sucede no Kurdistán, co kurdo e o turco, e na Bretaña. É dicir, hai moitas realidades no mundo que converten o conflito lingüístico e como a xente se enfronta a ese conflito buscando solucións por todo o planeta, non? Mirade que hai pouco máis de 200 estados no mundo, pero hai 6.000 linguas, non? Entón, o normal, o habitual no planeta é falar unha lingua que ten un conflito, non? Bueno, e nós somos un pobo máis, unha lingua en problemas e que nos enfrontamos a eses problemas con moita enerxía, non? Seguramente precisaríamos máis e máis xente que estivese no camiño da lingua e aí creo que é interesante pois que aparte de estarmos nós, non? A xente que falamos galego habitualmente apoiando a nosa lingua e adquirindo enerxía ao seu favor, pois implicar neste traballo a xente que fala castelán ou a xente que fala máis castelán e que vive un pouco menos en contacto co galego, non? Porque penso que eles, de certa maneira, tamén son o futuro da lingua, non? Nas cidades, penso, por exemplo, Vigo, A Coruña, non? E penso que aí o papel da xente neofalante é moi importante, non? Para cambiar a historia. Que tocamos o tema referente a Made in Galiza, canto tempo tardou en escribir a obra? Pois eu, non sei, supoño que tardei toda a miña vida, mas, claro, porque as experiencias veñen de lá, non? Desde que era pequeno eu teño idea de que un rapaz ou unha rapaza de 2 anos xa ten un máster en sociolingüística, non? Xa a xente empeza a dirixirse a ela, por exemplo, teño unha filla que se chama Estrela, e xa desde pequena xa escoitou moito de ai, Estrella, non? Entón, ese tipo de reflexións de por que me cambiaron o nome, non? Ou porque esa xente que fala entre eles en galego me fala a min en castelán, non? Pois eu tamén adquirín esa conciencia, como seguramente vos, desde moi pequeniños, e iso despois chegou un momento no que me puxen a escribir sobre iso, non? E a mellor estiven 3 anos escribindo relatos. Escribín alrededor de 200 relatos. Algúns xa nin chegaba a acabalos porque eran moi experimentais, e deses cerca de 200, pois escollín 40, alrededor de 40, non? E daí sai o Made in Galiza, non? Por que ese título? Por que Made in Galiza? Porque é unha marca de originalidade, de identidade, non? Podía ser feito en Galiza ou Made in feito na casa. É como as etiquetas pois, da prenda de roupa de Zara, non? Sí. Pero en vez de ser Made in China ou Tailandia, non? Pois é Made in Galiza e, sobre todo, transmitindo que o que producimos aquí é de calidade, é noso e ten valor, non? En este sentido, porque a lingua é a construcción colectiva máis importante que temos aquí e que construímos entre moitos e moitas día a día. Dentro do mesmo libro, que relatos se senten especialmente identificados? É que depende do día. Hai días que me identifico máis aquel anuncio publicitario de método de aptoinose para falar galego. Hai días que me identifico máis ca carta do final, que é unha carta moi autobiográfica de cando eu dei o paso a falar en galego. Hai días que me identifico co conto do botellón. Entón, vai variando un pouco segundo o estado de ánimo, non? Cal foi o libro que máis taches escribir? Pois podo che dicir cal foi o libro co que máis sufrín, que foi Orixe, porque foi despois de separarme,
Entón foi un proceso así bastante duro psicolóxicamente, non? Disfrutar, aparte dese libro, que foi así como moi traumático, que me serviu para pasar esa fase da miña vida así moi dolorosa, propia de unha ruptura sentimental, pois penso que pasei ben con todos, non? Tal vez o que máis me rin foi co Made in Galiza, non? Ver, ostras, que cachondo isto, non? Cando lle contaba a historia a xente, non? Ou pola radio, pois ver como a xente tamén respondía con moito humor, non? A continuación, cando vas unha charla, que pretendes transmitir con estas palabras? Pois eu sempre penso que así cando vou ao instituto a miña intención é escoitar o que me gustaría a min ter escoitado cando era novo, non? Entón intento que a xente se divirta un pouco, intento que a xente reflexione sobre a lingua, non? Moitas veces teño escoitado pois, que vos, que sodes xente nova, pois aínda non sodes maduros para reflexionar sobre determinados temas, e eu penso todo o contrario, non? Porque eu acórdome cando tiña a vos idade, tiña pois moita curiosidade, non? E o tema do conflito lingüístico, vos que vivides aquí, uns falades galego, outros falades castelán, outros falades máis galego que castelán ou ao revés, pois é algo que nos toca a todos e todas, non? Entón, transmitir a enerxía, non? Que recollín por moitos lados de que a nosa lingua vai cara adiante con moita forza, que hai que superar os obstáculos, que temos que ter conciencia de que para que a nosa lingua vaya mellor temos que superar moitos obstáculos e que hai unha serie de enemigos que son moi poderosos, máis que se nos juntamos e traballamos xuntos e xuntas, non? Pois podemos superar os presuizos, podemos enfrontarnos ás agresións institucionais e podemos facer que a nosa lingua sexa unha lingua normal. Antes de que se os compañeiros para escutarche, algunha anécdota de algunha charla en especial, en un centro? Eu penso que en cada centro hai unha anécdota especial, o que pasa que moitas delas eu xa non as coñezo porque é o que pasa despois da charla, non? Entón, hoxe, por exemplo, vou practicar así unha especie de habilidade psicolingüística que aprendí no Tíbet, pola cal, bueno, pois é unha especie de comunicación telepática, non? Acórdome aquí, por exemplo, hai, non sei, 3 ou 4 anos que fixeron unha sesión de hipnose colectiva. Non sei se estaba algunha de vos, pero fora tamén bastante interesante, non? Sacar ao péndulo e xogáramos un pouco a iso. Bueno, xa me contaredes despois, vale? Que tal foi a cousa? Moitas gracias.